O silencio. Para iso estamos aquí. Para rompelo. Este é un acto de humanidade, de recuperación dunha memoria, de recuperación dunhos restos víctimas da cruel barbarie. Porque a recuperación, neste caso de Francisco de Miguel, é importantísima como a de moitos outros asesinados ao longo da historia do franquismo, porque hai moito que desenterrar e hai moito que decir. Yo soy bisnieta de Francisco Miguel. Gracias a ustedes, después de tantos años, podemos honrar la vida de Francisco Miguel y la memoria de Cira. A veces me pregunto qué pensaría ella si supiera que al final lo encontraron y que por fin pudo tener un entierro digno aquí en Galicia, en su tierra. Y ahora tendrá Francisco Miguel un lugar a donde sus nietos y descendientes puedan honrarlo y tener la certeza de que sus restos están finalmente en un sitio propio y digno. Gracias por recibir en San Amaro a este coruñés que donde quiera se encontrase, ya fuese Madrid, París, Cuba o México, siempre representó con dignidad y amor a su ciudad. Hoy regresa a casa. A Coruña non esquece. Francisco regresa á súa cidade e á súa casa. Estará sempre connosco, sempre coa súa familia, xunto a Sira Alonso, quen o recolleu, gardou e doou por ao futuro, que somos nós. San Amaro convértese hoxe no seu fogar definitivo, onde, en palabras de Sira, a xanela do Atlántico que ti abriches xa non pechará. Verbas que, como testemuña de amor, de dor e de esperanza, resoarán para o futuro da Coruña. Porque o futuro é, en realidade, ese lugar desde o que mirar cara ao presente. Practiquemos, pois, unha memoria plena e democrática. Moitas grazas.